Cada día, os sons tradicionais destas irmáns animan o confinamento na parroquia de Outeiro, en Castro de Rei. A iniciativa musical xorde para coa idea de facer máis levadeiro este confinamento aos meus veciños. Primeiro comezou Andrea coa súa gaita e pronto uniuse o tamboril de Sandra, de 9 anos. Sabes a tocar con ela porque me gusta moito tocar o tamboril e ademais así axudamos a xente a levar mellor esta cuarentena. Están a ter tanto éxito que decidiron traspasar fronteiras e compartir este momento a través das redes. Decidín tamén facer uns directos en Facebook para que aquelas persoas que non teñen a casa preto da miña ou que non viven no meu pobo tamén podan escoitarme se queren. Os seus temas galegos entran xa nos fogares de todo o país. O mellor de sair todos os días a tocar e de ver que a xente me sigue é pues, eso, saber que estás tocando, que hai xente que te está escoitando. Normalmente recibo moito apoio, incluso de comunidades. Os seguidores elixen os temas e ás 10 da noite todos os días sacan a súa paixón pola música tradicional para ofrecer o mellor concerto. Fame de peticións de todo tipo, de trompeta, cancións máis actuais, por exemplo, Cásate Conmigo, toquei outro día, a trompeta un pouco máis actual, e logo peticións de gaita fanme moi variadas, dende peticións moi coñecidas como a Muñeira do Santo Amaro, a Muñeira de Chantada, a Rumba de Cuba, etc. E tamén incluso a veces me sorprenden pedíndome pezas miñas escritas por min, como por exemplo a Xota de Xoac ou a Muñeira de Riba de Miño. Un sopro de aire fresco nestes tempos. Gústame a música tradicional porque a escoito tocar a miña irmá e ademais gústame moito tocar o tamboril e o baile tradicional. Que de agradecer.